Pois estamos aquí na parroquia de Vilachá, na ribeira do Val do Frade, facendo unha excursión na que partimos do conxunto de adegas tradicionais da Abelaira, vale? Baixamos facendo un pequeno percorrido da Boca Ribeira cara a zona xa de Viñedo, tal como temos aquí. Paramos en conventos a facer unha visita cultural onde afondaremos nas orixes e evolución da Ribeira Sacra, para despois xa ir ao Furancho, onde nos espera un vaso de viño, chourizos, queixos, empanadas, todo acompañado de Pedro, onde falaremos tamén de viticultura tradicional. Este é o lugar dos conventos, un xacemento arqueolóxico ao que chegamos grazas aos veciños e veciñas de Vilachá. Non estaba nos catálogos nin nos inventarios, e aquí digamos que temos un relato moi interesante que nos explica por que xurde a Ribeira Sacra, porque se consolida como zona vitícola, e, bueno, pues permítenos saber se o mito que aludín antes, o que nos falaban os veciños, de que neste lugar vivían os franciscanos ou vivían os monxes, era verdad ou era fake news. O Furancho do Currio surgiu porque nos braneamos en Vilanova da Arousa, por ali hai moito furancho. E digo, bueno, despois nós temos bon viño, moi bon produto. Eu quero presumir que temos moi bons chourizos, salchichos bons, temos uns callos que penso que sirvan para comer, e temos boa comida, sí. E bon viño. Hola, que tal? Son Javier do Loureiro. Quería vos contar que para min o xalo é algo, non sei, maravilloso, que representa a libertad, algo para disfrutar, querer, conocer e sobre todo cuidar, por nós, por todos, non sei, unha maravilla, un cariño inmenso. Bueno, o xalo é moi amplio, ten moitas cousas importantes, ten de todos os períodos históricos, ten restos, ten pedras con lendas, pedras curativas, pedras de todo tipo, fontes, e ten unha enorme importancia. E nós aquí o que vamos intentar é ver 4 ou 5 pedras emblemáticas, pedras moi famosas, como por exemplo a Mazafacha, de moita importancia xa histórica. Hai despois o Castelo Grande, onde ten indicios castrexos, sobre todo medievales. Intentaremos pasar por outras pedras habitadas nos tempos desde a prehistoria, pero tamén pedras habitadas incluso desde hai 20 anos ou 30 en pleno monte. Solo é un pequeno recorte do que é o xalo. Aquí chegou un señor un día e puxo aí a mirar a tenda e tal, e dixo ela, que é o que máis te gusta desta tenda? E dixo ela, moito me gusta esta tenda, pero moito mellor atendela. Daquela, a Moura enfadada, porque non lle dixo que era ela, pois bum, unha explosión, Moura, tenda, e os señores desaparecidos. Son tamén, hai algunhas, non son moi abundantes, pero hai máis ou menos. Por que é interesante o románico destes vales? Destes vales, porque são os vales onde está o românico mais português, nós chamamos de românico nacionalizado. Nós importamos o românico de Espanha, importamos o românico de França, e quando chega cá o românico nós vamos dar um punho próprio, vamos transformar algumas dessas igrejas num românico já de final
de estação, se assim podemos dizer, um românico já proto-gótico, e vamos pegar e vamos misturar várias influências, desde as igrejas visigótico-moçárabes, desde o românico de Coimbra ao românico de Porto. Vamos pegar e vamos fazer uma mistura de todas estas características e vamos fazer o românico nacionalizado. Eu gostaria de vos depois mostrar ali também a sacristia, mas efetivamente aqui nesta igreja nós deveríamos ter começado pelo exterior, observando a porta exterior e a porta norte, que depois já agora passamos um pouco mais de tempo a ver, porque o simbolismo da Travanca encontra-se sobretudo na porta ocidental e na porta norte. Aqui no interior nós vemos ao longo dos capitéis uma temática bastante comum, quer dizer, não há muita diferença entre os elementos decorativos que temos, desde os leões que ali vemos naquele capitel, os leões afrontados que abocanham uma outra criatura. Isto no fundo está dentro daquilo que é a dicotomia, a linguagem do românico, que é a luta sistemática, a luta entre o bem e o mal. Depois dali temos umas sereias e o peixe depois iremos passar e ver. O peixe, que é símbolo de Cristo, e a sereia, que é um símbolo de pecado. Portanto, aqui dentro da igreja concentra-se sobretudo a temática dentro desses elementos. E nesta estrutura há ali uma pedra que não faz ali nenhum Exatamente, tipo de aquela que não acaba. Exato. Assim como temos um enxerteado ali, que é típico também do nosso e do vosso românico, ali, portanto, que não faz nenhum sentido. Antigamente na Galileia, do lado direito é consensual, os historiadores concordam uns com os outros, seria Dom João Fernando de Lima IV, mordomo do rei Dom Dinis, um rei português bastante conhecido na altura, e era o conselheiro, ao seu braço direito, era um cavaleiro bastante importante. Do lado esquerdo, eu não posso dizer quem é, porque os historiadores não concordam uns com os outros. Mais uma vez, podem depois reparar, quando tiverem tempo, aqui no próprio órgão todos tem 25 peças do lado esquerdo, 25 do lado direito. Mas estas duas que estão aqui em cima, uma delas está escrita em francês, uma está escrita em italiano. E em francês diz, je suis muet, quer dizer, eu sou mudo. E a outra em italiano diz, eu não falo, eu não falo. Um é mudo, o outro não fala. E que é o Iribio? O Iribio é un espazo mítico, do ámbito mítico do Courel. Non só é unha fermosísima montaña, unha natureza que a privilexiou dotándoa de especies animais e vegetais únicas e moitas delas endémicas, con cantidade de restos arqueolóxicos de patrimonio histórico increíbles que foron salvaxemente destruídos pola cobiza das empresas e da administración que actuaban xuntas ao servizo de intereses espurios e completamente ilícitos e ilegais e inmorais. A Serra do Iribio é a antesala do Courel, mirando desde poniente, e se nos subimos á Serra do Iribio, pois sería, digamos, que a ventana de Galicia. Falo da ventana de Galicia porque realmente desde ela vese pois prácticamente parte das 4 provincias. O Iribio, por suposto, hai que defendelo, e neso estamos. O seña, eu son un defensor nato e unha persoa que quere con toda a súa alma, o seña, co vivo e co intento cuidar de alguna maneira. E non sei o que máis contarvos, pero o Iribio é o máis grande das serras de Galicia para O Iribio está en perigo. E o Iribio está en perigo, por suposto. O Iribio foi atacado, foi asoballado, e bueno, estamos en proceso de defendelo.
e queremos a presencia de todas as persoas que podan vir a defendelo e a cuidalo. Pois o roteiro que estamos a facer hoxe é un plan B porque non se puido facer o que estaba previsto polas cimas da Serra do Iribio. Concretamente agora estamos despois de Pasantes cun fermosísimo Pombal ao fondo e apenas soa ca Devesa do Iribio. Agora imos precisamente a Ramil, a outra aldea, aí onde hai outro castiñeiro semellante aos que pasamos aquí, moi centenarios, xa entramos en Triacastela. Fiañas da nebra rubindo e baixando a gaiola do aire polas serras érmedas e polos soutos despidos do Nadal. E hai un salto enorme. Un salto do Loro, un dos saltos máis grandes do Loro, que se conserve todo isto, que se restaure o Iribio que deixaron a desfeita os eólicos, se repare con criterios ecolóxicos e científicos, volvendo a terra ao seu lugar e quitando todas as ferrallas que sea coherente quitar, para devolverlle, dentro do posible, devolverlle un pouquiño do que nos dá. Vale. Boa tarde, son Bruno Prada, membro das Brigadas da Paisaxe e hoxe vamos vos a enseñar os valores do noso entorno. Imos empezar por un conxunto de brañas recentemente protegidas que conteñen especies moi de gran valor para finalmente rematar visitando a mina romana de Ouro que posee unha colonia de musgo fluorescente. Por último, teremos unha visita ás pedras do Monte das Penas e Penas do Mende, onde Antón Malde nos fará unha interpretación maxistral dos elementos arqueolóxicos que posemos no entorno. É unha nova figura. É unha nova figura nos nosos roteiros. Hasta ahora sempre levamos xente moi documentada en todo, en arqueoloxía, en bioloxía, en antropoloxía, de todo. Pero nunca levamos un paisajista. Así que atención. A importancia das brañas é que funcionan como auténticas esponxas que almacenan auga. Agora, pois que estamos tan preocupados pola crise climática, que vamos a ter eventos extremos, tanto de sequía como de inundacións, hai que ter moi en mente o importante papel que xogan as brañas como almacenamento de auga. Por que? Porque aquí nestas brañas que están no Alto Mandeo, no Alto Mendo, funcionan como un sistema de amortecemento destes eventos extremos e afecta directamente a unha vila como Betanzos. Betanzos sufre inundacións. Entonces, que pasa? Cando hai unha seca, a braña vai liberando auga pouco a pouco, de maneira que siga habendo un abastecemento de auga potable de calidade en unha cantidade razoable. Pero despois, cando ven unhas tormentas con moita choiva, se estas coinciden, por exemplo, con unha marea alta, se baixa toda a auga rapidamente cara a Betanzos, vai chegar ao mar e non vai a dar salida, porque se atopa ali no Porto de Betanzos con que está a marea alta. Entón, o que fan sistemas como as brañas e os bosques autóctonos é funcionar como unha esponxa recollendo toda esa auga e liberándoa despois pouco a pouco, de maneira que parte da auga pode chegar coa marea alta, pero moita outra auga chega xa cando unhas horas máis tarde, cando xa a marea empezou a baixar ou xa está baixa de todo. Entonces é o que se di que as brañas e o bosque autóctono está modulando esas inundacións para que sexan menos graves. Como que un parque todos sabemos o que é
e non ten nada que ver con estes polígonos industriais que nos queren poñer aos lados das nosas casas. Antes decía a Miguel que xusto é o meu entorno perfecto para falar, porque temos aquí os animais detrás. Os animais que están tranquilos con toda esta xente que hai aquí. E seguro que non están acostumados a vela para nada, pero en cambio nos respetamos, somos humanos, o sea, convivimos. Pero eses muiños gigantes de 200 metros, que ademais, xa solo para a construcción, todo o que se teñen que levar por diante, a nivel hídrico, a nivel medioambiental, a nivel arqueolóxico, cultural, non pode ser de recibo. Ben, o que imos ver esta noite son unha serie de petróglifos que están concentrados nun outeiro entre Muntín e o Freixo, no concello de Oza Cesuras. Están todos moi próximos, forman parte dunha unidade e teñen unhas vistas que son realmente moi relevantes. Esas vistas, nun contexto de noite como é hoxe, non van a poder ser percibidas, sin embargo, vannos a dar a oportunidade de contemplar con luz rasante o que é a morfoloxía de esculturas que levan un milenio e pico a intemperie, por tanto que hai figuras que están moi gastiñas. En todo caso, é unha auténtica novidade, tanto para a investigación como tamén para a arte da comarca. Hoxe o que facemos é visitar partes do Concello de Pantón, e o Concello de Pantón é o Concello das Tres Ribeiras. Entón hoxe imos visitar unha ribeira que é o Sil e a outra que é o Miño. Xa estivemos no Preguntoiro que é un lugar sacro porque na tradición oral a superviviu e foi sacralizado en seu día, e despois imos a Atán, que tamén un mosteiro moi curioso, que sempre tivo así moitos follóns co Bispado de Lugo. E despois veremos tamén algunha outra aldea como é Castillón, Santiago, estaremos na súa retoral. É un proxecto moi sustentable que ten a ver co sector primario, que é a Casa da Fonte, que ademais comercializa os seus propios produtos. Ola, moi boas, eu son Xosé de Casa da Fonte, somos unha granxa ecolóxica regenerativa onde elaboramos produtos lácteos, producimos carnes e ovos tamén. Criamos os animais en liberdade, vivindo todo o ano no exterior, ao aire libre, non temos establos. Os únicos animais que teñen certos refugios son as galiñas, o resto viven todos no monte. Buscamos que os animais poidan expresar os seus propios instintos animais, propiamente ditos, é dicir, as vacas pastando na erva, os porcos fozando na terra, as galiñas escarabellando, todo eso que nos buscamos, que teñan a súa propia esencia, en definitiva, producir alimentos saudables e coidar do noso medio. Estamos no Souto de Vilar, que está aquí detrás, está a aldea de Vilar, a aldea que se queimou durante o lume de xullo. Este souto tiña unha particularidade moi dramática, que era un souto que foi talado, foi demoucado dunha forma terrorífica, deixando todo o que se cortou
todo o que se demoucou quedou no chan, aí pois durante 5 anos medraron ao abrir tanta luz, ao demoucar o tal, entrou máis luz ao chan, medraron máis matogueiras, máis silveiras, máis toxos. Entón, a chegar a lume, pois eso prendeu e queimou a aldea. Aparte, bueno, queimouse tamén porque non había nadie aquí, non había motobomba, ni medios da xunta, ni había nada. Entón, pois este é o resultado do abandono das administracións, tanto cando se fan operacións forestales, non exixindo que se complete a operación, senón deixando a medias, como despois, a hora de cando ven o lume, non asistindo cos medios para atender primeiro as aldeas, porque moitas veces eu creo que van a intentar atender primeiro, defender o patrimonio forestal, que non é dos veciños, senón do lobby forestal. Entón, pois, o resultado, pois, en Vilar e todo o Courel, pois, este é o resultado do abandono antes e despois dos lumes. Estamos hoxe aquí no Pico Sacro para celebrar a vinda a este lugar de Castelao e outros compañeiros que nos anos 20 viñeron celebrar esta maravilla da natureza. Isto é un regalo, é unha ofrenda, e como tal ofrenda nós tamén queremos renovar eses votos de amor á terra. Castelao insistía no seu alba de gloria que unha cousa é a historia e outra cousa é a tradición. Nós defendemos a tradición, porque a tradición é liberadora. A nosa tradición é fundamental. Defendemos as raíces na terra e defendemos a terra, porque ela é que nos alimenta, que nos sustenta, que nos agasalla e que nos anaina. A terra temos que defendela entre todos, porque sosiños non podemos nada. E a terra témola que defender das multinacionais, que son os novos señores feudais, que se apropian dela impunemente e non la quitan a nós para producir enerxía ou fogo que o levan para outros lugares. O dos frescos porque estaban as paredes en blanco, entón parecíalles unha vergoña que as paredes estivesen en blanco. Bueno, pois imos a percorrer aquí as parroquias de Os Vilares, o Buriz e Labrada, e un conxunto de igrexas fermosísimo que algunhas delas teñen pois unhos frescos que datan do século aproximadamente do 16-17. Pero é bastante grande, xa non é difícil de ver, a ver se conseguides ver donde o señor José cortaba un pelo e tamén representaba tanto a persoa. E naquela época, non sei se sabedes, que os nenos que eran nacidos...
Isto parece un roncón dunha gaita. É máis un conxunto de castro e muiños, aparte de outra capela fermosísima, moi pequena, que esa sí que é máis antiga, que debe ser do 900 aproximadamente, e máis contaremos un pouquiño que é o tema da lenda de Roldán, porque aquí supostamente está marcada unha das penas coa pegada de Roldán, máis co pegado do cabalo. Entón, queremos descubrir un pouquiño que esta zona e poder ensinarlle á xente toda esta maravilla que temos aquí agochado. Sodes miserentos ladróns refregando as mans, espreitando o momento axeitado para repartir botín. Páxaros de malagoiro, de pico doce, escuras son as intencións, que a vosa verborrea transluce, a pesares da vosa tentativa para nos convencer. Al final sí que o conseguimos. Ainda está aí arriba. Que se cura de xollo? Sobriño. Que o pobre non ten, que o rico non dá, que o pobre non ten, que o rico non dá, Ben, o de hoxe vai ser unha bonita aproximación a outro valor que ten o Monte do Gato, que é unha introducción á historia medieval, e non a calquer tipo de historia medieval, sino a historia medieval máis antiga, o que se ven a denominar, ainda que chame a atención, a Alta Idade Media, fundado nos restos do chamado Castelo de Teodomiro. Unha das cousas que creo que hai que mentalizarse é que as enerxías renovables non van a sustituir as fósiles megavatio por megavatio, é dicir, hai que empezar a mentalizarse que hai que reducir, pero resulta que os que venden a enerxía non queren falar deso, porque eso significa que vamos a consumir menos. O denominado Castelo de Teodomiro podíase chamar de outra maneira, non? Está no coto da Ribeira, é un outeiro que se separa do Monte do Gato e se abre, ten unhas vistas maravillosas para o Val de Deus e, sobre todo, para o Val de Oza dos Ríos. Cal é a misión? Pois é moi claro, vista o que a visibilidade, refírese ao camiño que transitaba desde a Coruña, pasaba por Oza, continuaba por Santalla de Curtis, dirixíase ao campamento da Ciadella e de aí a Lucus Augusti, que é unha das capitais conventuais. Por tanto, é unha fortificación, un recinto fortificado que ten unha clara relación co control do territorio e coa súa estructuración. Por fin chegamos ao coto da Ribeira, donde supostamente, parece ser que temos que decir supostamente, está a Torre de Teodomiro. O que sabemos aquí, temos un documento que é a nosa historia, que está nun enclave que tamén é a nosa historia, que é o Monte do Gato. Tanto o Monte do Gato como as súas estribacións. Nos están falando de camiños romanos, camiños tardoantiguos, vías reales que viñeron posteriormente, e todo está aquí nun radio de 6 kilómetros, donde están pensado poñer os 6 macroparques, parece que coincide, pois temos os de Seselle, o do Gato, o de Fontella, bueno, non fai falta nombralos que xa os coñecemos todos. E qual é o problema disto? Que son incompatibles, é dicir, esa eólica, a dimensión macro, vai a estragar este documento da historia. Eu digo, se non podemos acceder ao Códice Calestino normal para conservar a historia, isto ainda é máis antigo. É dicir, nos estamos falando da historia de Galicia, de como se organizaron as parroquias. Todos esos secretos témolos aquí, están por prospectar. Temos un patrimonio cultural, unha dirección de patrimonio cultural que ten que velar por isto, ten que emitir uns informes para dar permiso para estes proxectos que son preceptivos, é dicir, se eles non emiten eses informes, non se poden facer estes proxectos. Pedimos encarecidamente que veñan aquí, porque a día de hoxe nadie da Dirección Xeral de Patrimonio veu o Monte do Gato. Veñan aquí, vexan o que temos e eles teñen sobre a mesa os proxectos, que saben os viales, as tanxas,
os muiños que queren poñer están georreferenciados coas súas coordenadas e vexan se isto é compatible. Nos creemos que non, pero eles son os que teñen que... Xa yo fomos a decir ali, yo dixemos por escrito, yo dixemos en palabra, xa tuvemos 3 entrevistas con eles e esperamos que veñan e vexan a barbarie que se quere facer aquí e nos axuden a protexer o Monte do Gato. País é verde, neboento, saudoso e antergo, é unha xente chan. O meu país labrego e mariñeiro é un recuncho sen tempo que durme en Lugallán. Agocha a súa verdade. O meu país saúda o mar aberto, escoita o barlovento e ponse a camiñar. Boas, son Francisco Porto, de Compás Proxectos. Imos a facer a ruta entre Regos, con Roxín Roxal. Veremos unha parte de Betanzos, iremos ata o Concello de Paderne e baixaremos polo río Pelamios para ver os seus muiños. Vémonos! Entre Regos é unha ruta que se fai polas terras de Betanzos e pretende recuperar un pouco o valor e o patrimonio natural e non só natural, non? Pero en relación coa auga, non? Entonces facemos un tour polo Betanzos o Vello, encontrando os regatos máis pequenos e chegando á zona dos muiños, onde se movía o pan antigamente. Ali é onde está a consistoría que vamos falar despois. Pero interesa... Nadie sabe onde está o dragón. Estamos na igrexa de Tiobre, de origen románico, na que temos a maior representación no timbal, que ten unha conexión con Santa María, e despois unha figura antropomórfica que está ali, que está como soplando un barrilete.
Pois levei o venres e cando cheguei o lunes a volver a ver, dixo, que tal? E dixeme, mau de santo. Unha pregunta, que falabas do ombrigo de Venus. Sí. Aproveitando as fincas. A cidade é un libro que se lé camiñando, dixo Agustín Fernández Paz. Pois iso, imos camiñar e mirar a rúa con ollos humildes para atopar, entendo, cousas maravillosas. Todas, todos temos unha relación profunda coa Coruña, mas hai unha parte oscura, pouco iluminada. Por exemplo, aquí, San Andrés. Estamos no centro do gremio de mareantes da historia do mar e non temos conciencia. Tenho a sorte de coñecer a Santiago da Viña, o historiador, que me deu esa clave. Camiñemos e descubramos esta igrexa, que non é original, que foi o centro do antigo gremio de mareantes. Camiñemos polas rúas da pescaría, que levan ese nome. En América, cando non se agarra o ritmo, dice que fai ritmo gallego. A música europea é totalmente cuadrada, non? Cantade comigo. 1, 2, 3, 4. E pousa, e non me toques naquela cousa. Ai, la. Camiñamos polo camiño real, ou sexa, a Rúa Real e a Praza da Verdura, onde facían os mareantes as súas audiencias. Agora coñecida onde está ubicado o Teatro Rosalía de Castro. Unha maneira da pescadería auténtica, onde os mariñeiros se fumaban o peixe, os mellores tendían as redes, facían a súa vida social. Encontraremos o verdadeiro origen da cidade, a dársena, as galerías, aquela proclama do ano 99, Paco, esto non es Marbella, tú non seas Gil, esa sustitución da pesca tradicional por un porto deportivo. E os tripulantes pediron permiso para saltar a terra despois de comer. Sigue a historia como un canto épico, pero o Bastialleiro e o Riazor. Subiremos polo Parrote e encontrarémonos co último resto que queda desta igrexa original, esa portada dos mareantes, coas arquivoltas cheas de sardiñas, que está agora encastrado no actual Xardín de San Carlos. E finalmente, despois de outras sorpresas, remataremos na Croa da Cruña, isto é, no Ado de Santa María, para botar a mítica foliada desta cidade. Ala no medio do mar, ai la, lelo, ai la, lo forte, ai la, lelo, ai la, lo, ai la, lelo, ai la, lo, ai la, lelo, ai la, lelo. Ese o resumen, A Coruña é un libro que se lee camiñando.
no Monte do Gato temos unha paisaxe indómita, pero ao mesmo tempo foi domesticada polos primeiros agricultores e gandeiros que tivemos na comarca. Temos un patrimonio arqueolóxico, sobre todo tumular, dentro adoitaban ter ou non, hai casos que non, dólmenes non vamos ver ningún, porque os esteos dos dólmenes leváronse para construir, buscáronse tesouros, pero quedaron os túmulos, grandes túmulos cunhas concentracións, ás veces sobranceiras, moi importantes a nivel galego. Non son moinhos de vento porque non trituran ni moen nada, xeneran electricidade. Claro que o precisamos, pero non así, non así. Hai que darlle outra volta. E o que está claro é que esta é unha forma de empoderarse e que a xente e que a sociedade recupere co coñecemento algo que é de seu, que lle é propio. Ademais, de unha forma moi bonita. Eu estou seguro, como xa pasou, que o roteiro vai ser moi bonito, que vamos ter unhas vistas moi chulas, que o patrimonio arqueolóxico vai ser tamén excepcional e que a paisaxe vai ser tamén boísima. Vamos ter tamén grandes axudas neste tema, que figure tamén aí Fernando, que ten moitísima experiencia, é unha seguridade total e absoluta. Confirmar o que dixo Antón de que as vistas son magníficas, porque realmente se domina unha panorámica moi ampla de toda a bisbarra, desde a Coruña até Ferrol, en fin. Entonces, simplemente por eso xa paga a pena visitar o Monte do Gato. Para min tamén é unha maneira de despedirme do Monte do Gato, no sentido de que cando fagan eses parques eólicos, o Monte do Gato vai perder bastante encanto para min, porque foi un monte que eu percorrí moitas veces buscando rastros de lobos, de atopeinos, porque en tempos había lobo por ali, e tiña ese, digamos, aire salvaxe, unha zona afastada dos núcleos de poboación, nunha bisbarra como a nosa, que ten unha densidade de poboación moi alta, onde podía un disfrutar da soidade e do silencio. pouco do que son as pedras que hai por aquí, e das cousas antigas e de todo iso. Entón, como temos o tempo moi... Que están facendo é romper todo o circuito por onde circula a agua. Isto xa pasou, por exemplo, no Xistral, que hai ali, o sea, cando se fai unha pista, van unhas cunetas. Entón a auga xa non circula por onde circulaba, levan auga a onde lles parece. Ali hai auténticas ladeiras que se viñeron abaixo por culpa de erosión, e que parece erosión alpina, porque ves as rochas dunha maneira e dicir que un rara vez vin aquí en Galicia. É para enterrarse. É un proceso, é un fenómeno cultural que perdura moito no tempo, non só en Galiza, senón tamén no resto de Europa. Temos datas radiocarbónicas que son absolutas na zona das Pontes dun 7000 antes de Cristo, e hai un momentiño, falaba con Mónica, que por aquí... Está cheo isto de motos, Se estropean, se pechan, hai que sustituir. E decidiron que o territorio a sacrificar, o máis sacrificado de España, vai a ser Galicia. Despois lle sigue Castela e León e Castela-A Mancha. Cando vedes por aí toda a información nos poñen de terceiros, somos os terceiros en produción.
pero os primeiros en densidade eólico por metro cuadrado, porque a extensión de Galicia con respecto á extensión de Castela e León, entonces Galicia é terra de sacrificio. Porque estamos en un espacio que ya nos damos cuenta de una belleza, de un silencio único, que es una isla de silencio. Yo he aprendido mucho y cada cosa que aprendo de este monte me doy cuenta de que merece la pena absolutamente que lo salvemos y que todos pongamos ahora toda la energía porque estamos ya con el proyecto encima. Cualquier día, yo todos los días me levanto pensando si habrá salido ya la declaración de impacto ambiental. No quiero ver entrar las máquinas como en Oiribio, o sea, eso no lo quiero ni pensar. As materias primas non importa a que custo para poderlas levar a outro. Eu volvo a reivindicar ese nome, as nosas sagradas montañas, o noso sagrado. Volvo a reivindicar isto e pido, por favor, unión, igual que Mónica nos emocionou pedíndonos que solidaricemos con o Monte do Gato e estamos solidarizados co Monte do Gato, eu pido tamén a unión dos grupos ecoloxistas, dos veciños, dos montes veciñais de Mancomún, para colaborarmos todos na gran marcha. Temos que decir que non. Temos que decir que non é así. Que a enerxía se pode extraer de outra maneira. Que hai pequenas mini centrais que... Esta rede de camiños son voltas moi grandes evitando as brañas. Onde van estar as... Creo que hay muchos niños, tengo también aquí a Jorge, mi vecino, que le doy las gracias por venir. Non é con tesón e é con insistencia. Por tanto, hai xente neste país que leva anos. E cando están todas xuntas desas máis, ver o tropel de xente que... Entre os vecinos de Fervenzas, localizando cousas e como todo o mundo se... Como podedes ver, temos unhas vistas impresionantes de todas as direccións. O que ven agora é a metade da altura que terás no E logo unha pequena mostra darles a volta de todo o que está por aquí. Desde logo, en peligro de sacrificio. Un meniño, bello de un cantar. Se me cantaré, lo vine de cara, y tanto no puedo meter un meniño. Temos o noso proxecto ten 3 patas, sí? Alguén sabe o que é o creda? Non teñen cresta. Nada de cresta. Vale. Espérate. A mí me impresiona decir que era unha zaraibada ali e estaba todo blanco. Era realmente os pétalos dunha pereira.
Os petroglifos de Vilarmaior pertencen ao Grupo Galaico de Arte Rupestre. Teñen unha antigüedade de uns 4.000 anos e pertencen á Idade do Bronce. Son basicamente figuras xeométricas, sobre todo circulares, e combinacións entre elas. Aparecen tamén algunhas líneas, algúns cadrados. Por fin este ano aparecen o primeiro zoomorfo e algunhas armas tamén, un par delas en concreto, unha alabarda e un puñal. E tamén uns antropomorfos bastante curiosos, maravillosos polas técnicas que emplean a hora de realizalos, como vacías, líneas continuas para dar un maior relevo, e incluso algún deles semella que intentan darlle sensación de movimento. Arriba baixan, fan unha perna, suben, fan a outra, volven a subir, baixan. Sí, que pasa. Pois hoxe imos a visitar a ruta que temos como Muiños de Chantada e Ribeiras de Souto. O primeiro que imos a ir é de Santa María de Souto, aquí no concello de Paderne, na parroquia de Gas. Imos baixar hasta a parte do Observatorio de Paxaros, onde imos a ver a ría de Betanzos. Temos dúas garzas reais, unha parexa de garzas reais. Temos unha guía pesqueira. Temos tamén un ganso bravo asilvestrado. Despois tamén temos un cormorán, que a ver se temos sorte e o vemos. E despois moitas patimarelas, moitas gaivotas a patiamarelas. Despois imos a ver a nosa vegetación dun souto, é dicir, vamos ver os castiñeiros, imos ver bidueiros, imos ver amieiros, diferente flora silvestre. E despois imos subir hasta os Muiños de Chantada. Ali imos ver un conxunto de 4 ou 5 muiños, nas que imos ver todas as partes do muiño, do Inferniño, a Moa, e despois imos facer un paseo a través da ría en frente ao Pazo de Mariñán. Lle unha fiestra, e nesa fiestra gardabas a chave. Bueno, non se gardaba, deixábana ali. Unha cousa é gardala e outra cousa é deixala ali. E bueno, entonces era unha chave grande, non era de aceiro, pero moi parecido ao aceiro. Collíase, tiña unha larga, casi 20 centímetros, de tal xeito que se lle caía un encima dun dedo do pé ou na cabeza, pois tiña que facer as cousas. O muiño... Bueno, pois estas son as visitas organizadas todos os luns desde a Asociación Cultural Irmán Suárez Picayo de Sada, que pretenden, bueno, pois, colaborar con outras asociacións culturais e memorialistas do país con varios obxectivos, non? O primeiro deles, evidentemente, é o disfrute de un ben que de todas e de todos, un ben recuperado, aínda que de maneira provisoria, non? Pero un ben recuperado para o patrimonio público, para o pobo galego, que merece empoderarse por parte da ciudadanía, non? A segunda razón é porque desde a Asociación Cultural de Irmán Suárez Picayo divulgamos a historia ligada a dos persoeiros principais, non? Tanto Emilia Pardo Bazán como ao dictador Franco, e tamén sirve como homenaxe ás vítimas do franquismo, porque desde o Pazo de Menás emanou moita dor, moita represión, moitas circunstancias propias dun réximen xenocida como foi o do dictador Franco. Episodios moi descoñecidos, tapados durante demasiados anos, que ven agora a luz e que, desde logo, creemos que son de interese do conxunto da sociedade e neso traballamos. A visita está moi condicionada pola situación xurídica actual, onde o Estado aínda non permite a visita interior das torres, pero sí para termos unha visión xeral do conxunto da propiedade e coñecer a súa historia, permite a través dos xardíns e de determinados elementos interiores da visita coñecer esa historia moi ligada a represión, moi ligada ao expolio que representou
este Pazo de Meirás ao pobo galego. Todo este espazo que vedes que hai unha marisma ampla, que a marea chega hasta aquí, está fora da Red Natura. Por qué? Porque a Red Natura de Galicia está tremendamente mal feita. Non solamente no seu deseño, senón tamén na súa amplitude. Hai 17 comunidades autónomas en España e Galicia é a última de todas en porcentaxe de superficie protegida. Despois no casco ainda había algunhas divisións o sea, que parecía ser como foron as chozas que... Un dos grandes problemas que temos aquí na ría son as motos de auga. E con moito acerto colleu a videocámara e filmou unhas carreiras de motos de auga pola ría que se metían por ali polo Xuncal, que está na zona de Miodelo, entre Mariña e Miodelo, porque, bueno, ali os canais fan así como un circuito, non? Se meten por un lado, salen por outro, a todas as ticas. Os cantís costeiros son dominio público marítimo terrestre, e así o di a lei de costas dende o ano 88. Salían 2 camións de berberecho todos os días daqui, sabes? De Ameixa. Agora, depois, cando eu andaba xa non, cando quedaban uns 70 embarcacións, xa non había berberecho, xa só collemos Ameixa, sabes? O berberecho xa desaparecera moito antes. A fila da xente, cando viñan de mariscar, as mulleres e todo, poñíanse ali no muelle, pero filas e filas con cubos e cubos e cubos cargados, pois de todo, de ameixa, de berberecho, de mincha, de todo o marisco que vos poidades imaginar. Aí botaban, viñan os compradores, subastaban, e aí estaban as pobres despois de traballar todo o día. E agora, pois nada, sigue isto así todo fatal, que non hai produción, nin nada de nada, está todo terminado. En aquela época, que quero dicir que cando levaban berberechos e ameixa na mesma embarcación, o sea, que tal, cando iban as mulleres escollendo, o sea, ao mellor cada bote pois sacaba ali no muelle 5 sacos de marisco, Joven destes troncos, non? A folla é absolutamente característica, é dicir, é inconfundible. Vedes que ten así unha serie de lóbulos, os troncos de folla. Hostia, una cantidad de...